vamos disfrazarnos por que se aproxima Entroido, entonces pois iso. Eu vou dun payaso e aquí vos presento ao resto dos meus compañeiros. Hola, son Antía e son un unicornio. Hola, son David y soy Maria Stuart Masterson en la película Cuatro mujeres y un equipo. Hola, son Sara e son a señora de Pasión de Goianes. Son Ana e son a filla de a muller de Pasión de Goianes. Hola, soy Ángel y soy uno de los vecinos de 24 horas. Hola, soy Lía y soy un leopardo. Damos conselhos de nutrição e hábitos saudáveis. Antón, empieza tú. Hola, benvidos a este novo podcast de Verdade e Verdura. Nesta ocasión un pouco especial, xa que aproximase Entroido e vimos disfrazados. Temos unha invitada moi especial, Raquel. Hola, Raquel. Hola a todos e todas. Que tal? Moi ben. Alégrame. Bueno, vamos contar algunhas historias e vamos comentalas e iso, vale? Valle, comeza. Eu encantada. Vale, comezamos. Son a malo por deixar a unha amiga no medio dunha camiñata. Son unha muller de 28 anos e preparei unha viaxe lonxe da casa para ir facer senderismo a unha zona montañosa que me gusta moito. A miña amiga de 24 anos invitouse a si mesma. Nunca suben o que esta amiga lle gustara facer senderismo, ni moito menos facelo algo que teña que ver con suar. Cando lle preguntei sobre o asunto, dixo que lle encantaba facer senderismo e ofendeuse comigo por preguntarme. Ben, pois fomos ao viaxe, conducín 2 horas e media para chegar ali e que facía moi bo tempo para camiñar, aínda que levaba algo de neve da semana anterior. Despois de 3 minutos andando, a miña amiga dando pasos enanos e díxome que lle daba pánico seguir con tanta neve e pasou ao punto de chorar. Como xa estábamos a 3 minutos da entrada do camiño e a uns 8 minutos do coche, dixenlle que seguir a eu soa e que volvese ao coche ao lugar onde nos atopamos. Trae un montón de turistas, polo que había 40-50 persoas empezando o camiño. Eu seguín co meu percorrido e mandoume unha mensaxe de que estaba enfadada por ter que esperar no coche. Tiña as chaves para ir a onde quixera, pero non quixo moverse dali. E tamén que quería cargar o móvil. Eu tardei unhas 4 ou 5 horas en completar o camiño e cando volvín non me falaba. De noite no hotel escoitei que lle dixo a un amigo que a fixera andar de volta e a ela soa máis dunha hora cunha neve alta ata a altura dos ollos. Era e que podería ter morto, se non fose por un home que a agarrou para que non caera e que logo acompañou a entrada. A causa é que neve non chegaba ni aos concellos, nos sellos. Podías ver o solo de debaixo. Ademais, teño fotos da entrada e de cando nos separamos onde se ve o tempo que pasou. E son fotos sacadas con 5 minutos de diferencia. Ela comenzou a distanciarse despois disto. Agora ya ni amigas somos. Son a mala por seguir co camiño e mandala soa de volta. Debería ter volto con ela e seguir despois. Non sei se viche de xusto o documental que sacou outro día RTV sobre Rescate ao Límite. Non? Pois Juan Parra no 2013 era un alpinista español que xusto decidiu subir unha montaña de un 8.000 metros en Nepal e tiveron que dicir, bueno, semellase un pouco a historia, aínda que non a mesma altitude, non? Pero tiveron que decidir se iran a rescatalo ou non, porque cando estaba despois do campamento 3 para chegar á cume da montaña do Dawari e tiña que baixar xusto, rompeu o nocello. Polo tanto, a esa altitude, como sabedes, hai helicópteros que non chegan, e os que chegan teñen un coste moi alto. Entón, dende o equipo de alpinistas español intentaron salvalo. Que pasou? Que estivo que estar con un xerpa. Sabedes que é un xerpa? Non.
Vale, os xerpas son aquelas persoas que se encargan de acompañar a outras nas saídas á montaña en determinadas zonas que son moi complexas de coñecer. En este caso son as propias persoas que nacen e viven por ali. Este xerpa era de Nepal. E o que tiveron que facer para facer o rescate é que o xerpa máis Juan Parra se quedara nesa montaña, aí ao alto, el só durante 3 días, e finalmente a decisión foi que non foron capaces de subir o helicóptero e faleceu. Entón, en función das necesidades que eu teña como persoa, por unha banda está ben decidir por un mesmo, ser egoísta e salvar a túa propia vida, neste caso eu volvo de volta, sí, pero se teño a posibilidade e dentro dos meus medios intento ir a salvar esa persoa, tamén está ben. Entón, penso que é difícil posicionarse en función do contexto desta historia. De todas maneiras, polo que me contades, eu iría por a miña compañeira e volvería de volta con ela. Sí, vos que opinades? O sea, eu penso que sí que tería que haber ido por ela, pero non sei. Que opinades vos? Que debería de ir con ela. Porque é a súa amiga, non? Sí. Claro, máis que nada. Por o vínculo da amizade, a vos vos fastidiaría ir a facer unha excursión que de repente o voso amigo ou amiga dixera, va, pois non vou a por ti, quedo aquí, non quero ir. Como vos sentiríades a nivel emocional nese sentido? Obviamente que pois eu sigo e ti queda aí. No. E a vos? O mesmo. O sea, habrá xente que comentou esa historia. A ver, eu quero saber os comentarios. Claro. Dalle aí. Non esa mala, deixalles de claro que este viaxe era para facer sendeirismo e insistiu en acompañarte a pesar de non ter experiencias anteriores. Ademais, decidiu esperar no coche en lugar de conducir de volta ou falar con outros turistas. Non é como se a deixaras soa no medio da nada. Vale. No es la mala por deixarla. Soa non sendeiro. Asegúrache que estivese a salvo e deixarles opción antes de seguir o teu camiño. Debería ter ido a algún sitio con coche ou esperar o decisión. Espera. A súa reacción e a historia que contou foi exagerada e injusta contigo. Preparaches o viaxe, conduciches e merecías disfrutarlo. Se alguén non está preparado para a actividade, non é o teu traballo cambiar os teus plans, especificamente quanto lles detalles. Desde o principio se estaba preparando para o viaxe. Eso tamén é certo, non? Se a nos proponen un plan, eu decido apuntarme a ese plan porque sinto que son competente para poder facelo e despois chego ali e resulta que non, tamén teño que ter a miña responsabilidade individual e ter unha reflexión previa cando quero facer unha actividade, non? Se a mí me din pasado mañá, oiches, apúntaste a facer sur, que vamos a probar aí o Bastiagueiro, subimos a táboa, tal, dan bandeira amarela, sí, vou, que nunca fixen surf, pero eu quero probar. E de repente, claro, a persoa que vas sabe facer surf, pero ti medio lle mintes porque che apetece o plan, pero realmente non tes ni idea. E despois, a persoa que sí que sabe facer surf, vese que non pode disfrutar de facer surf el ou ela, máis despois ter que intentar axudar a unha persoa porque non ten nin idea de subirse a tabla, incluso conleva un risco, non? E máis, sobre todo, no que son as actividades no medio natural e o que vemos agora. Sigo en estes comentarios. Sí, eso es... A ver, eu penso que ela tamén debería de saber o que existía, a súa capacidade, en plan, se ve que non é capaz de ir, pois que non se apunte. Pero... A ver, igualmente deixar a sola ali, pode que che parezca mal que como que che fastidie a actividade, non? Pero... Indudablemente que sempre están as emocións de por medio. Claro, claro. Pero sí que terías as dúas opcións. Unha, que se responsabilice cos seus actos, e dúas, que ti sexas boa persoa e nese momento intentes axudala, pero logo lle marques o límite de a próxima vez que me volvas a facer tomar unha decisión desta tesitura, non vou ir a por ti.
Sí. Creo que hai as dúas perspectivas e podería posicionarme en ambas as dúas reflexionando Sí. como acabo de reflexionar. Sí? Sí. Hai algún comentario máis? Non. Sobre esta saída tan interesante pola montaña? No. Non? Temos outra historia diferente. Sobre que? Sorprendedeme, teño ganas de escoitala. Son a mala por estar enfadada con meu marido por contar as miñas calorías? O meu marido ten 29 anos e eu teño 24. Levamos xuntos 4 anos e casados 1. Cando era unha adolescente e cando nos coñecemos, tiña un trastorno alimentario severo. Mido 1,80 e cheguei a pesar 46 kilos. Estaba orgullosa diso, aínda que agora cando vexo as fotos alucine porque estaba horrible. O caso é que estou recuperada e a verdade é que estou moito mellor. Levo nun peso constante de 70 kilos durante un tempo e é un peso saudable para min. O meu marido está moi musculado, vai ao gimnasio, cuida a súa alimentación e fai moitos deportes e actividades que o manteñen en forma. O que cambiou todo para min foi cambiar a forma de pensar en querer estar delgada, en querer estar o suficientemente saudable para facer algunha actividade xuntos. O meu marido sempre me quixo, con máis ou menos peso, pero di a miúdo que me prefire cando peso 75 kilos ou máis porque teño máis peito. De todos os xeitos, fai pouco comprei unha batidora. Toda esta discusión ocorreu por unha batidora. Comecei a facer batidos, non para tomar en lugar das comidas, pero porque me gusta bebelos, especialmente pola mañá. Como lle engado de todo, moitas veces xa me enchen e o meu marido notou como non estou comendo o almorzo. Díxome que debería engadir algo de proteína aos batidos, xa que non estaba comendo como normalmente. Puxen os ollos en branco e díxenle que estaba ben. Ofreceume facer o batido da mañá por mí. Engadirlle proteína en polvo, o que notei cando bebín, enfadeime con el, pero a el doulle igual. Díxele que era perfectamente capaz de facer a miña propia comida. Preguntoume que estaba intentando perder peso e díxele que non, que me gustaban os batidos, así de simple. Miroume con cara de sospeita e continuei engadirlle proteínas aos batidos de vez en cando. Logo comecei a comer un novo tipo de snack. Estaba comendo unhas barriñas de proteína, pero aburríme delas e collín as primeiras que vin do supermercado. Resultaba que eran baixo en calorías e vin que o meu marido as estaba investigando cando guardaba a compra. Preguntoume outra vez se estaba facendo dieta como antes, é dicir, se me estaba matando de fame. Dixemos que non, precisamente, mentres estaba facendo pasta para os dous. Da comida, da barriña e da pasa e diciu que non era suficiente. Gustoume tanto que lle dixe que fora a merda e que parara de recordarme o meu trastorno alimenticio. Cuando era algo do pasado e logo estaba recuperada, estou furiosa. Son un mala por estar tan enfadada con el por isto? Non o fai por mal, pero non necesito ser viciada constantemente. Non tiven un mal pensamento, ese tipo, en casi 4 años non necesito mo recorden constantemente. Non vos parece moi forte que alguén contabilice as calorías que coma eu como persona e máis é a miña parella? Que opinades ao Pues a respecto? ver, eu creo que xa o suficientemente maior, non? Cantos anos ten? Non o dixo. Bueno, 29, non? 24. 24 a rapaza, 29 ou 28 o mozo. Con 24 anos xa debería de saber o que lle fai ben e o que lle fai mal e como se ten que cuidar, supoño. A ver, vale que ele este mirando pola saúde dela, pero de aí a contar calorías. Pero creedes que contar calorías... No,
é algo relevante para mirar pola saúde dunha persoa que aún encima acaba de pasar por un trastorno de conduta alimentaria severo, que sabedes que cando é severo é que é grave. Ademais non disfrutas ao comer despois. Eso, e non pensades que aínda xera máis problemáticas. Acabo de sair dun problema de conduta alimentaria que me estén contando as calorías e sexa consciente da cantidad de calorías que eu estou comendo, porque é unha pescadilla que se morde a cola, é un bucle, porque teño un control constante do que estou comindo e enxerindo, cando realmente non debe de ser así. Sí. Non? Sí. Despois fixadevos que fixe un comentario aí o seu mozo que dixo: eu prefiro cando pesa 75 kilos porque tes máis peito. Sí. Iso pareceme bastante, vou utilizar unha palabra da vosa... Machista e super heavy o comentario, porque se o pensades, inconscientemente a nosa sociedade sigue perdurando eses estereotipos corporais e sobre todo ca utilización das redes sociais agora, e moitas veces ca intelixencia artificial onde se modifican os corpos e nos mostran prototipos corporais ou estandartes que temos que adquirir tanto as mulleres tamén. Póñome na versión dos homes co tema da vigorexia, porque este rapaz que aparece na historia tamén mostra ese culto ao corpo, chegando a límites insospechables que non abranguen os hábitos de vida saudables, non? E que a veces queremos intentar conseguir cousas que perxudican realmente non só a nosa saúde física, senón tamén a nosa saúde mental e relacional cos nosos familiares, compañeiros, compañeiras, relacións de parella, etc. Entón, vos, onde os posicionades en referencia aos estereotipos corporais como contan a historia, sabendo previamente que houve un problema de trastorno de conduta alimentaria? Pois ben, non. E despois a última parte da historia, si, gústame moito tamén, a proteína. Agora está moi de moda o da proteína, e tomar a proteína nos batidos de proteína. Vamos ao Mercadona, ao supermercado, calquer supermercado, hai as yogures bebibles máis de proteína, helados de proteína, yogures de proteína, cereales con proteína, a todo proteína. É unha moda que ademais, non sei se sabedes, esas proteínas que utilizan ese tipo de alimentos, a calidade que pode ter esa proteína é bastante baixa. O que buscan é intentar que a sociedade volva a ser consumista pensando que ten necesidade de tomar eso, cando realmente con alimentación saudable e comendo diferentes proteínas provenientes dos pescados, das carnes, das legumes, somos capaces de ter unha nutrición axeitada para o noso día. Entón tamén entramos nun bucle cando realmente non necesitamos eses suplementos que están tomando esas dúas persoas. En ese caso o problema é que este rapaz yo está botando nos seus propios batidos que está facendo a rapaza, que ela quere bebelos porque lle apetece, sí? Que máis que batidos, smoothies, que agora tamén se toma moito, non? Espinacas con kiwi e zanahoria. O probachedes, non? No. O recomendo. Pois sí. Lemos os comentarios. Non é esa mala por estar enfadada. Eu tamén tive un trastorno alimentario. A xente que nunca tivo un non se dá conta de que calquera esforzou en ser de axuda é moi perxudicial. Ten permitido ser considerado. Tiveches un trastorno alimentario e non só é ser algo que se cura para sempre. Viute saltando comidas e logo collendo cousas baixas en calorías. Se estivo ao teu lado no proceso, non crees que é normal que se preocupe? A ver, pero preocuparse, sí, pero... Cal é o límite entre a preocupación e o control? Claro. Sí, porque aí non se está preocupando por ela, estála controlando. Claro, por eso. Ese control, por qué? Por que credes que nesa historia? Por la obsesión de que non subo de peso. Pero eu creo que non o está facendo por ela, O sea, si non... A ver, non sei. Sino por lo que él ve, ¿no? Está pensando en él. Exacto, está pensando en él e no que a él lle gusta, non no que a él lle fai ben, supoño. Eso é un problema, non? Claro. Sí. Quizáis, porque non deixa actuar ser
si a ela mesma o que quere ser como persoa e o que necesita nese momento, senón que está sendo egoísta o seu mozo, intentando trasladar o que el lle ven ben, o beneficio del, contabilizando as calorías a él, porque el, o sea, a ela, porque el quere ter ese momento de seguridade, ter todo controlado, porque se lle sae desa zona xa non lle gusta. Entonces tamén o fai un pouco para xestionarse emocionalmente, que xa debos nesa historia. Dale, va. Para finalizar o podcast, vamos xogar ao impostor. Ben, Qué buena esa. Oro. Relleno. Hidrosoluble. Vale, voy a decir, pero en plan, ten que pensar a palabra, ¿vale? Portaminas. Pastilla. Alimentos. Hierro. ¿Otra ronda? No, porque somos muchos. La verdad es que Vale. es bastante complicado. La verdad es que está Vale, fastidiado. ahora Yo votamos. creo que... Ahora votamos al impostor. Yo creo que es Sara. Yo Vale. Yo creo que es Antón. voto por Antón. Yo también voto por Antón, ¿eh? No, no soy yo. No eres ti. No. Que se descubra el impostor, que ganó. Vale, el que impostor ganó. soy yo. ¿Y qué dijiste tú? Relleno. Era mala. ¿Qué era la palabra? Era mala, vitamina. Vitaminas. ¡Qué malo! Yo pensé que era una verdura. Era malo, lo de relleno, la verdad. Sí, pero... Vale. Actividad. Deporte. Andar. Exercicio. Pierna. Spinning. Escalera. velocidad. Yo creo que es la profe. ¿Qué profe? Yo creo que es antier. No, es la profe. Yo digo tío. Ah, viste, está votando Antía porque otro está votando Antía. Claro. No sé, yo estoy en Santilla, no profe. La profe, me caso. ¿Qué dijo? ¿Qué dijiste tú? Ejercicio. Ejercicio. Pierna. Y esas tres. No, pero dijo actividades. Y las tres dijeron lo mismo. Dijo, esta tú que dijo, deporte. Andar. Andar. Es que. Ejercicio. Pierna. Pero yo Spinning. dije primero. Es que. Yo escaleras. Escalera. Bro, y escalera, de verdad. ¿Qué quieres hacer? Yo ahora voto a la profe. Yo también. Sí. Yo también. Sí. No, No, no. no. Movimiento. Movimiento. Era yo. ¿Ves? Era ella, bro. ¿Qué era la palabra? Lo dije. Movimiento. Pierna, pero ¿qué? Ya. Ujú. ¿Quién empieza? Profe, di. Los mismos. Uy, Fresas. Vamos así. 5. Voy a decir. Voy a decir volumen. Cuarta. ¿Cómo cuarta? Casa. Casa. Descanso. Casa esta acción. Tarde. Comer. Pero. Es que. Votamos. Yo voto por Ángel, sin duda. Sí, que Yo casa puede ser muy general. Pues en casa puedes hacer todo. ¿Yo qué había dicho? Ah, Como cuarta. se chama que ten follas por aí? Lía. Eu voto por Lía. ¿Qué dijiste tú? Descanso. Yo digo Ángel. Yo también voto por Ángel. Yo también. ¿Qué dijiste? Yo. Sí. Tarde. Ya, ganamos por voto. Gana por cantidad. ¿Quién? ¿Eres tú? ¿No eres tú? No. Que lo sabía. ¿Quién es? tío. ¡No! ¿Y qué dijiste tú? Comer. Muy genérica. ¿Pero por qué ella dijo fresa? Ya, listo. Ya. Chao. Yo dijo 5 porque 5 de la tarde. Y a las 5. Y él dijo, dijo Antón cuarta porque es la cuarta, la merienda. Claro, ¿y por qué? Ah. Casa, porque si merienda en casa, descanso, porque si recree, volumen. Bueno, hasta aquí este episodio de Verdad de Verdura. Gracias por vir, Raquel. Nada, gracias a vos por facerme esta xornada tan interesante. Gracias. Bueno, xa sabedes, a vida La vida é dura, pero máis dura, verdura.